noches, bienvenidos a Vía V. Terremoto interno en el Partido Popular. Tras la complaciente reflexión que ayer realizaba Mariano Rajoy, contrario a realizar ningún cambio tras los contundentes resultados del pasado domingo, el Partido Popular vive en estos momentos una crisis interna. Parece que las costuras de la organización están empezando a reventar. Así de contundente se mostraba esta mañana Juan Vicente Herrera, que el domingo perdía la mayoría absoluta en Castilla y León. Yo le diría, presidente, mírate al espejo y respóndete a ti mismo. Y desde luego, Mariano Rajoy, que es por encima de todo una espléndida persona, un hombre de honor y una muy buena gente, si él considera que es el candidato, tiene todas las razones, todas las legitimidades y todos los motivos para ser el candidato. Otra cosa es que el partido tiene que apostar clarísimamente por una renovación generacional. Esa petición de cambio generacional ha empezado a concretarse ya y lo ha hecho por el bastión, el histórico bastión del PP. Hablamos Valencia, para muchos epicentro de la corrupción popular. Alberto Fabra no será finalmente presidente de la comunidad, pero las bajas se acumulan por minutos. Bauza abandonará la presidencia del PP Balear después del verano. Luisa Fernanda Rudí dejará la presidencia del PP aragonés y se instalará en el Senado, en donde se jubilará por designación autonómica, e incluso algunos medios hablan de la posible retirada de Dolores de Cospedal. Lejos de hacer autocrítica, hoy el presidente del PP nacional, Mariano Rajoy, se abonó de hecho al "y tú más". No sé cuándo llegarán los socialistas al gobierno, pero si los resultados que van a tener son los que usted ha tenido en Navarra, que es la quinta fuerza política, me parece que van a tardar bastante tiempo en llegar al gobierno. El Partido Popular ha tenido sus dificultades en estas elecciones, pero ha sido la fuerza más votada por los españoles por encima de su partido. Carlos Emerich, muy buena noite. Hola, Manuel Lago, muy buena noite. José Luis Barreiro Rivas, muy buena noite. Lourenço Fernández Prieto, muy buena noite. Marina Chiavegato, muy buenas noches. Esperanza Aguirre hoy ha vuelto a marcar de alguna manera la agenda del Partido Popular. Ha comparecido para pedir un gobierno de concentración que ya sabemos que no se va a producir, y sobre todo ha dicho que Manuela Carmena, la futura alcaldesa de Madrid, quiere romper el sistema democrático occidental. Efectivamente, hoy hemos escuchado a Esperanza Aguirre decir que va a hacer todo lo posible para la que ella llama de izquierda radical que no llegue al poder, porque ella sostiene que lo que quiere Podemos es utilizar la alcaldía de Madrid como un trampolín para romper el sistema democrático. Así que dice que hará todo lo que pueda para que eso no pase, aunque se tenga que quitar del medio y regalarle la alcaldía al PSOE. He tenido una reunión con el señor Carmona y a él le he manifestado que somos 37 concejales frente a 20. Estamos totalmente de acuerdo en favorecer la opción que entre Ciudadanos, PSOE y PP se pueda forjar. Si el problema soy yo, desde luego no hay problema. Y la que os vamos a enseñar a continuación es sin duda una de las imágenes del día. Es la evolución de Marcos Benavent, es el ex alto cargo del PP valenciano que grabó en secreto durante años presuntas corruptelas de sus compañeros de partido. En la primera imagen era la mano derecha de Rusia, ahora un arrepentido. Él sostiene que era un yonki del dinero. He sido inconsciente, he vivido en la inconsciencia. Voy a intentar reponer todo lo que pueda y asumir la pena que me sea impuesta. ¿Y por qué lo hacías y ahora...? Porque era un yonki del dinero. O sea, uno vive en la inconsciencia y es un yonki del dinero, entonces entra en una historia y ves que casi todo el mundo está así y es lo que hay. Las grabaciones son verdad. Las hice yo. Y cambio del mapa de las diputaciones aquí en Galicia. El PP pierde la de A Coruña y la de Pontevedra. Besteiro se despide de la de Lugo, pero en Ourense Baltar sigue, de hecho, hoy ha presumido de mapa azul. Ao fin e ao cabo, creo que todos somos humanos, ainda que algúns pensen que os políticos non somos humanos e persoas como o resto da xente, e a mí tamén me marca unha emoción. Foron 8 anos magníficos. Ter o 42% das alcaldías de Galicia, ter a única diputación de Galicia, son boas noticias para os populares. Sí, tuve en chamada de Rajoy, felicitoume expresamente e, por suposto, o presidente autonómico.
Y ahora mismo, dentro de unos segundos, entrevistaremos en directo aquí en el plató de Vía V al futuro alcalde de A Coruña, Xulo Ferreiro. Le queremos preguntar, entre otras cosas, ¿qué es ser coruñés? ¿Qué hora es esta, neno? ¿Dónde venís? Son las 6 de la tarde, flipado. Después de habernos casado, si Dios quiere, aquí en la colegiata, los buenos coruñeses. En A Coruña hay marea. Bueno, y sigue la gaita, como veis. Yo me siento muy gallego, ¿verdad? Pues la rianjera es una cosa que ponemos constantemente, ¿verdad? Xulo Ferreiro, moi boa noite. Boa noite. Noraboa. Moitas grazas. Estades xa convencidos do que aconteceu o domingo? Sí, estamos digerindo, pero, bueno, unha digestión saudable, en todo caso. En todo caso, hai pouquiños días ti aquí mesmo, en Vía V, facías unha porra que non foi exactamente o que pasou o domingo. Por que pensabas que Negreira podía ser a forza máis votada? Bueno, é dicir, as cosas cambiaron moi rápido nesta campaña, non? Día a día nos notábamos que a marea iba subindo. Día a día de campaña, desde o día 1, foi todo cara arriba, non? As nosas expectativas, as sensacións na rúa. Esa era a foto de mércores para min, a lo mellor o sábado teria dito outra cousa diferente, e desde logo domingo algo bastante diferente, non? Hai un cachiño cando chegaches aquí ás instalacións de V Televisión, alguén dixo non tes pinta de alcalde. Como é a pinta dos alcaldes ou como é a pinta dos novos alcaldes? Non sei, a pinta do alcalde de Coruña próximamente será esta, non? Agardo que por moitos anos sexa a mesma pinta. Bueno, en 10 meses, menos de 10 meses, pasas de ser un profesor de Dereito Procesal, magistrado sustituto durante un tempo en Lugo, a alcalde da Coruña, con carácter inmediato. Que proceso mental hai que facer para adaptarse a esta metamorfose? Bueno, estou-me adaptando aínda, non? Ainda hasta que cheguemos ali, tomemos posesión, digamos, non estará a cousa aínda aterrada. Pero, bueno, foi un proceso progresivo, non? 10 meses, foron 10 meses moi intensos, 10 meses onde traballamos arreo, levantamos isto con cimientos sólidos, non? Porque había marea desde o principio, había movimento social, había ciudadanía consciente, había ciudadanía que quería cambiar as cousas, entendimos que había na cidade ganas de algo como que a Marea iba a propoñer, e, por lo tanto, bueno, pues, intensamente traballando. Eu, en realidade, pues, hasta hai 2 meses prácticamente non pensei en ser o candidato, non? É algo que, bueno, vas vendo que pode ser o teu papel, pero, hasta que das o paso, non o miras. Bueno, pues precisamente por aquela época, 2 meses máis ou menos, xusto cando se confirmaba a túa candidatura, manteñamos un encontro aquí, imos lembrar nada, uns segundos daquela conversa que manteñamos entón. Non sei se se preocupan, pero desde logo non están poñendo o camiño para, digamos, poñer a ciudadanía por diante de outros intereses, non? E para poñer as institucións ao servicio da ciudadanía. Por tanto, moitos e moitas persoas que estábamos en casa estábamos vendo, nos faríamos o mellor que esta xente. Podemos facer o mellor, porque, en fin, non son máis listos que nós somos máis honrados que eles, e podemos facer o mellor. E por iso me uní unha Marea Atlántica. Xulo, pensas que ese proceso do que ti falabas hai 2 meses, bueno, foi o proceso que fixo moita xente de estar na casa, no sillón, e de repente decidir sair da casa e dar un paso? Sí, foi o proceso que fixeron centos de persoas, non? Centos de persoas que se uniron á Marea Atlántica durante estes meses, progresivamente. Claro, esta é un pouco a sensación, non? E a sensación que había na cidade, non? Estas últimas semanas, e a sensación que hai hoxe na cidade, non? De, bueno, por fin, isto é noso outra vez, non? Eu creo que esa sensación sí que existe. Hai unha reconciliación ca política da xente, nomeadamente da xente moza? Bueno, eu creo que hai unha oportunidade, non? Hai unha oportunidade para facer as cousas de outro xeito, para unha nova política, e agora correspóndenos aos que estamos nas institucións poñer esas institucións ao servizo da xente e empezar a facer esa política que se nos demanda e que nos vimos ofrecendo, non? E isto é algo que non só temos que facer os que estamos nas institucións, sino que temos que facelo entre todos e todas durante anos, non? Se trata de que gobernemos a cidade entre todos e todas, evidentemente os que estamos en postos de responsabilidade temos ese plus, pero creo que isto ten que ser compartido, non? Foi compartido para chegar aquí, non? Non chegamos aquí, digamos, un puñado de persoas ou 5 amigos, non? Chegamos centos de persoas, pois iso que temos que seguir sendo centos e máis de 38.000 esta fin de semana. Bueno, para que comprendamos un pouco o que aconteceu o domingo na cidade da Coruña, no municipio da Coruña, imos compartir con nosos espectadores un mapa no que aparecen en diferentes cores
os partidos que gañaron as listas máis votadas en cada unha das mesas das mesas nas que se votou o pasado domingo. O color azul corresponde ao Partido Popular, o color lila, digamos, corresponde a Marea. Prometo que hai algúns puntos de color vermello que corresponden ao Partido Socialista. Que pensas cando ves este mapa, Xulio? Bueno, penso que tiñamos razón. É dicir, nos decíamos que nos dirixíamos á maioría social, que o noso era un voto transversal, o que podía vir para a Marea, que a nosa oferta era para todos e todas, e que, por tanto, non era para un reducto ni para un determinado sector da población, sino unha oferta para todo o mundo, non? E iso que pasou, é dicir, nos votaron xente en todos os barrios da Coruña, non? Incluso naquelas mesas onde perdimos, os resultados foron moi asustados, non? Co cal non fomos forza residual en ningún barrio da Coruña. Eu creo que iso é moi importante, non? Falamos do centro e falamos dos barrios da periferia, de barrios máis populares. Por tanto, esa é un pouco a cuestión. Falas da distribución territorial, digamos, do voto, pero quen votou a Marea? Que tipo de persoas? Exvotantes do PSOE, exvotantes do Partido Popular? Cal é o votante tipo, si que existe da Marea? En 38.000 persoas, ou máis de 38.000 persoas, ten que haber de todo. O sea, é imposible fixar un perfil. Nos dirixíamos a nosa mensaxe a moitos perfis de votantes. A esa mocidade que se atopa sen oportunidades, que ve un futuro por diante moi complicado, a esas persoas, a miña xeración, que medramos con esa promesa do Estado social, do benestar, do traballo máis ou menos asegurado, dun salario digno, e que vemos que esa promesa é incumprida unha e outra vez, e que as cousas van a peor, que o futuro que nos agarda de aquí a que nos fagamos maiores é de precariedade e máis precariedade. A xente maior tamén, que ve como loitaron para darlles aos seus fillos esa educación, para darlles aos seus fillos ese futuro, e ven que ese futuro é negado aos seus fillos e moito máis aos seus netos, por tanto, completamente transversal, non? Ano 82 é un ano que se está mencionando estes días. Onte nesta mesa algún compañero meu falaba do que aconteceu en España con esa victoria do Partido Socialista, e abrindo un pouco o foco, non sei se ti estables algún tipo de comparación, non exactamente cas circunstancias políticas, pero sí cun certo estado de ánimo colectivo. Bueno, a ilusión, non? Eu creo que ese é o estado de ánimo. Moita xente nos repetía este fin de semana, nos repetía por fin vou a votar con ilusión. Parte do voto da Marea Atlántica, e iso eu creo que é importantísimo, de xente que levaba moitísimos anos sin votar ou directamente que non votara nunca. Por tanto, hai trasvase, eu entendo que hai trasvase, desencantados outros partidos, pero realmente, no caso do Partido Socialista, non perde tantísimos votos na Coruña, por tanto, nos recollemos de outros caladoiros, non? Do Bloque, evidentemente, pero de moitísima xente, repito, que non votara nunca ou que levaba anos sin votar e nos decía, por fin vou votar con ilusión, é a primeira vez que me sinto orgulloso de votar. E ese tipo de cosas, bueno, pues entran dentro. Eu non sei cal é a sensación que tedes neste momento que tes ti como próximo alcalde da Coruña, si de responsabilidade ou si un certo medo de non estar á altura das expectativas. Todos sabemos que cando alguén espera moito de algo ou de alguén, bueno, pois moitas veces non é doado estar á altura do que se agarda. Bueno, responsabilidade, por suposto, sería un inconsciente, non? Se non fose responsable e se non tivese certos nervios sobre o que nos ven en riba. Pero non me cabe ninguna dúbida de que vamos a estar á altura das circunstancias, non? En realidad, o que se pide non é tanto. A xente que nos está pedindo honestidade. Nos está pedindo que teñamos as prioridades claras, que políticas queremos facer, en que queremos gastar o diñeiro público, nas persoas, nas necesidades da xente. Eso que nos están pedindo. E, por último, nos están pedindo que nos deixemos a pel por facelo. Esas tres cosas vamos facelas. Pensas que non fan o resto? Que esa vocación, despois podemos entrar no resultado, pero a intención inicial de calquer político, pensas que non é ese, ou con que intención chegan outros a política? Non o sei, é dicir, a intención inicial do goberno municipal actual da Coruña, o primeiro mes de chegar ao poder, era colocar os amiguetes en empresas concesionarias. Esa era a intención, estaban desde o minuto 1 falando diso. Chegaban para iso, realmente, para mellorar a vida da xente? Dubido seriamente, non? Cando o primeiro que pensas é en chamar a unha empresa para ter unha lista de amiguetes ou de familiares que tes que enchufar. Niso no que estás pensando, en colocar os teus. Iso é moi sintomático, de como se chega ás institucións moitas veces. Que fixo mal? Estás falando dunha cousa, baixo o teu punto de vista, en que se equivocou Carlos Negreira, que hai 4 anos conseguiu unha maioría absoluta, clara, e que en 4 anos dilapidou, digamos, ese patrimonio político. En que se equivocou? Dime 3 cousas. Pois en militar no Partido Popular, supoño que esa é unha equivocación para gañar estas eleccións. Estas, pero non as outras, non hai 4 anos. Non as outras, non as de hai 4 anos. A 4 anos o Partido Popular, evidentemente, era outra situación totalmente diferente, onde o Partido Socialista cargou coa responsabilidade do que pasaba. Nos entendimos que era unha responsabilidade compartida
compartida, non? Ou entendo que é unha responsabilidade compartida, pero, bueno, o Partido Popular se situou aí, ganou as eleccións, nestes momentos o Partido Popular pois, era unha rémora para ganar unhas eleccións, evidentemente, non por un problema de comunicación, como se quere decir, non? Agora pola explicación, no problema de que políticas se fan e de cales son as prioridades. Eso tamén pasou na Coruña, non? Na Coruña non se puxeron por diante as prioridades, as políticas de emprego, cando os diñeiros que estaban previstos gastar non se gastan, as políticas sociais, onde hai máis de 1 millón de euros que directamente non se gasta e está tamén aí previsto. Eso indica as prioridades, non? Por tanto, as prioridades, o túnel da Marina sí se fai a toda presa, non? Non digo que sea unha obra que este mal feita, digo que a prioridade, a lo mellor da cidade, non era esta nestes momentos, non? E en terceiro lugar, prioridades, Partido Popular, e a opacidade e a falta de transparencia que deriva en casos de corrupción, en unha sombra de sospeita permanente sobre o goberno local da Coruña. Que nivel de coñecemento tedes do funcionamento dunha administración tan complicada como un concello? Tiña por aquí o dato, hai centos de funcionarios, de traballadores vencellados á institución municipal, bueno, cas súas dinámicas, cas súa forma de traballar. Eu non sei que grado de coñecemento, insisto, tedes de como funciona un concello da dimensión do Concello da Coruña. E unha segunda pregunta vencellada con esta, falabas antes da colocación de amiguetes por parte do Partido Popular en torno a un alcalde, en torno a un grupo de goberno dun concello, hai asesores, cargos de confianza. Eu non sei como ides facer a selección deses cargos, se tamén van ser xente vencellada a vos, amigos vosos, digamos, ou vai haber outros procesos de selección máis independentes, digamos. Ben, en canto á primeira pregunta, hai xente dentro da Marea Atlántica que traballa na institución. Que traballa no Concello. Que traballa no Concello. Hai xente dentro da Marea Atlántica que traballa no Concello da Coruña. Xente que ten experiencia noutros concellos. Temos experiencia tamén algúns noutras administracións. Por tanto, a maquinaria administrativa, a dimensión é importante, efectivamente, pero creo que está controlado, máis ou menos. En segundo lugar, hai cargos que son de libre designación e son cargos de confianza. Eses cargos de confianza seguirán sendo de confianza. Evidentemente, senón non se pode gobernar, é imposible. Ahora ben, o que pasou que este goberno estendeu esa libre designación máis alá do razonable. Por tanto, nos tenemos que ir tamén á profesionalización de certas áreas de actuación. Bueno, vos presentastes un programa moi detallado, a verdade é que, sendo honestas, hai que decir que o programa probablemente máis detallado dos que concurrían a estas eleccións, exactamente o título do programa era 99 medidas para 99%. A que 1% deixades fora? Ben, a ferramenta do 99 contra 1% é unha ferramenta simbólica, evidentemente, unha metáfora. Quen é 1%? A metáfora do 1% remite a aqueles que gobernan sin presentarse ás eleccións. Aqueles que nos vaya como nos vaya ao resto, sempre lles vai ben. Que en estes anos de crise aumentaron os seus beneficios, aumentaron o seu patrimonio e que inciden nas políticas públicas, determinan políticas públicas sen pasar polas urnas e sen pasar por procedementos democráticos. Ese é o 1% do que estamos falando. A primeira medida do vosso programa, que aparece aquí, que se pode consultar, por certo, en internet, ten que ver co salario dos cargos públicos, ese tope de 40.000 euros. O discurso de moitos políticos, ou polo menos o discurso clásico dos políticos, é que moitos gañan máis na actividade privada que na pública, con unha especie de sacrificio. Eu non sei, pregúntoche directamente, se ti vas perder cartos. Sí. A miña declaración da renda é pública, fíxena pública. O que ganei no último exercicio que presentei declaración está publicado na web da Marea Atlántica, aí pode ser probar. E o tono un pouco de toda a candidatura, digamos, ou da xente que vai estar no Concello en diferentes situacións? Claro, diferentes situacións. Hai xente que sí, que, en fin, ten ingresos elevados, e en ningún caso moi elevados, e hai outros que menos, claro. En todo caso, un tope. Bueno, falades tamén de un sistema de referéndums veciñais. Que preguntarías hoxe os coruñeses? Ou que crees que non se preguntou aos coruñeses que tiñan que ter sido consultados? Si, por exemplo, querían que 60 millóns de euros se destinasen a unha actuación concreta na cidade. Esa podría ser unha pregunta, porque estás... Estamos falando do túnel da Marina, por exemplo, non? Estás comprometendo un diñeiro que o diñeiro non é chicle, é dicir, o diñeiro ou se utiliza nunha cousa ou se utiliza noutra. E o orzamento do Concello que é, deses 60 millóns de euros, 20 os pon o Concello da Coruña. Outro día decía unha concelleira do Partido Popular que 20 millóns non eran moito. Bueno, a min sí me parecen moito, sobre todo tendo en conta as necesidades que hai, as emerxencias sociais que hai na cidade, xente quedándose en casa, nenos que non poden comer 3 veces ao día, xente que non encendeu a calefacción en todo o inverno ou que directamente non ten luz ou servizo de auga porque non o pode pagar. Entón, bueno, esa é unha prioridade. Por tanto, podría ser unha cousa que se preguntase, non, a ciudadanía. Queremos facer este investimento? Ten a rentabilidade social suficiente para facelo ou non?
Esa pode ser unha pregunta. Laicidade da institución municipal, outra das preguntas. Non vou desgranar as 99 medidas, pero algunhas que penso que a xente que lle poden interesar. En que non respecta este principio nestes momentos o Concello da Coruña? Bueno, pois cando o alcalde vai a determinados actos religiosos como representante do Concello e non a plano individual, en plano individual, eu creo que aí non se respeta, por exemplo. Ti non vas participar, entendo, en procesións e este tipo de actos. Que teria que suceder para que participaras nun acto religioso como alcalde, tú Pois dicindo? que fose unha cuestión protocolaria, que se convidase como en calquera acto religioso de calquera confesión, porque hai varias confesións, hai xente de varias confesións na Coruña, non hai unha única confesión. En algún momento, non sei se hai algún tipo de reunión dos integrantes de tal confesión a nivel de todo o Estado que se reúnen en Coruña, como si hai un congreso de autónomos, quer dicir, hai que ir aí e representar a institución, no que é o exercicio dunha liberdade esencial que respetaremos, evidentemente, como é religiosa, eu creo que é unha cuestión que debe quedar no ámbito privado. As rúas da Coruña, tantas veces comentadas, hai dous problemas, un que ten que ver ca persistencia de nomes vencellados ao franquismo e, por outra parte, a falta de cumplimento das normas da normalización lingüística, nunca mellor dito. Isto vai ser inmediato? Tedes avisado de que sí, que ides facer un replantexamento das rúas da Coruña, con carácter inmediato? Claro, é dicir, é que cumplir a lei. A min o que me sorprende a estas alturas é que se poña en solfa o cumprimento dunha lei. Hai dúas leis, a Lei de Memoria Histórica e a Lei de Normalización Lingüística, que tiñamos seguindo unha placa na Coruña que poña Avenida de Arteijo, a estas alturas, de verdade, quer dicir, isto va a ser un problema para alguén, o que resalta, que isto siga existindo na cidade da Coruña. E o mesmo coa Lei de Memoria Histórica, que teñamos unha rúa dedicada á División Azul, que era parte do exército de Hitler. O sea, realmente, isto é un escándalo para alguén. Cumprir a lei, algo que non debería ser considerado nin revolucionario nin rompedor, cumprir a lei, simplemente. Paralización dos desafiuzamentos. É algo que iba en varios programas de algunhas das mareas, por chamarlle de algún xeito, que triunfaron o pasado domingo. Estou pensando en Manuela Carmena, especializada no mesmo eido ca ti, que xa dixo nas últimas horas que xa mantivera contactos con xuíces e tal para buscar armazón legal, digamos, para que isto se produza. Eu non sei se ti tiveches ocasión de establecerse algún tipo de contacto para trasladar unha medida semellante aquí a cidade da Coruña. Non co Poder Judicial na Coruña, poderá falarse. O que pasa é que na Coruña hai un problema primeiro, é dicir, que o Concello está botando xente da súa casa para realizar determinadas actuacións urbanísticas en contra da vontade dos veciños e das veciñas. O caso de Elviña, por exemplo. Pois aí, evidente, o Concello é o primeiro que pode dicir non vou botar a ninguén máis da súa casa aquí, se non hai acordo cos veciños. Esa é unha medida que se pode aplicar xa, evidentemente, o primeiro día, simplemente por inacción, neste caso. Que relación ides manter cos bancos? Porque tamén aparecen os bancos, determinados bancos que practican determinadas cousas, porque aquí entramos en unha cuestión peliaguda, os bancos son necesarios para o funcionamento do sistema, e eu non sei que relación queredes manter como Concello da Coruña cas institucións financeiras. Os bancos son necesarios para o mantemento do sistema financiero, do sistema económico, pero os bancos eu creo que teñen que ter en conta a repercusión social das decisións que toman. Cando os bancos botan xente das súas casas para aumentar o seu parque de vivendas baleiras, non están tendo en conta a responsabilidade que lles toca, e, por tanto, o Concello da Coruña aí debe poñerse ao lado da cidadanía, é dicir, vostedes que teñen esta actuación irresponsable e en contra dos intereses da maioría, non van a topar un cliente no Concello da Coruña. Punto e fin. É o que facemos todos cando consumimos, non? Cando consumimos decimos, pois eu esta marca a compro sí ou non, polos valores que me oferta ou polo que sexa, non? Eu non entro en determinadas tendas porque entendo que a miña función como consumidor tamén é facer política ao consumo. O Concello da Coruña, a hora de contratar servizos con alguén e manter contas bancarias con alguén, tamén debe actuar así, en defensa dos seus veciños e veciñas. Nesa lista, na lista dos tachados, digamos, sodes conscientes de que vai haber grandes nomes. Bueno, pero o que se pretende non é tachalos, o que se pretende é que actúen responsablemente. Mudar o comportamento deles. Efectivamente. O Concello, como as institucións públicas, ten que ser unha couraza para defender os seus cidadáns. O que non podemos facer que sempre as institucións se poñan do lado do poderoso. As institucións teñen que estar do lado de que nos vota, que son os veciños e as veciñas. E como nos poñemos do lado que nos vota, pois teremos que utilizar a fortaleza pouca ou moita que teña a institución, nese caso o Concello, para solucionar os problemas da xente. E isto eu creo que é un posicionamento claro. É dicir, entre vos, cidadáns, e vos, bancos, vamos a ser os cidadáns. Renda social, outro dos grandes asuntos tamén destes tempos, hoxe mesmo coñecíamos o último informe do Instituto Nacional de Estadística que sigue dicindo que as cousas non están ben en España. Hai cartos no Concello da Coruña para pagar esta renda que, polo que teño entendido,
iría xente que non pode chegar ao Risga, creo que é unha cousa. Sí, a xente que non pode chegar ao Risga, que non cumple os requisitos do Risga, pero que non chega a ese nivel de renta, pois o Concello complementaría as súas rentas existentes hasta chegar a ese nivel que entendemos que é o mínimo de subsistencia, que non haxa na Coruña ninguna persoa, polo tanto, que pase fame. Que tampouco me parece algo tan raro. Nos valoramos en 4 millóns de euros, nun orzamento de 250 millóns como é o do Concello da Coruña, que entendemos que se pode ampliar. Bueno, nos establecemos un aforro de 1 millón de euros no salario dos concelleiros, concelleiras e asesores. Pois xa temos un 25% aí, non? Falas de xente na Coruña que pasa fame. Sodes coñecedores de casos concretos de xente que está pasando fame nestes momentos? Bueno, creo que calquera que este na rúa sabe o que pasa. Calquera que vaya aos bancos de alimentos e vexa as colas, sabe o que pasa. Claro, hai que estar aí, hai que ir, hai que pasar por diante, hai que ver. Eu vexo no supermercado debaixo da miña casa como a xente do banco de alimentos está día sí, día tamén pedindo comida. Será porque esa comida despois vai a xente, pero que hai barrios da cidade onde hai colas no banco de alimentos. Varias auditorías, nos Tián, Smart City, no propio Concello. Que agardades a topar? Tedes moitas sospeitas do que aconteceu nestes tempos no Concello da Coruña e, en calquer caso, as sospeitas ata onde van cara atrás? Bueno, até o que atopemos, non? Pero agrademos que non atopemos nada. Eu quero pensar que non vamos a atopar nada. O que sí, hai que facer un exercicio de transparencia e decirle a xente o que hai, cal é a situación, en que se están gastando os cartos da Smart City, por exemplo. Para que serven? Pues eso é algo que hai que decir, ¿no? Porque é que na Coruña, realmente, unha das medidas estrellas deste Concello, ninguén sabe para que serve o Smart City, ¿no? Non sei se porque non se comunicou ben ou porque non sirve directamente para nada, pero non hai un coñecemento na cidade de para que serve isto. Bueno, pues, e estánse gastando cantidades inxentes de diñeiro nisto, non? Máis de 10 millóns de euros se a memoria non me falla. Por lo tanto, aí hai que, creo que a cidadanía merece coñecer eses datos. Eu non sei se Xulio Ferreiro considera que é un alcalde nacionalista. O segundo, se non me fallan as contas, que tería a Coruña despois de Domingo Merino. Bueno, non me presento por unha forza nacionalista. Sí, pero ti te consideras un alcalde nacionalista? Eu, bueno, non vou a exercer como alcalde nacionalista, digamos, non é a miña función. Tamén depende do que entendamos por nacionalista, de cal é a función dun alcalde nacionalista. Eu sí son nacionalista, nunca ocultei, e sería alcalde. O digo por algo, porque onte Antón Sánchez, como todos sabemos, deputado da Alternativa Galega de Esquerdas, falaba de Martiño Noriega e falaba del deste xeito. Martiño Noriega vence en Santiago de Compostela a principal aposta de Núñez Feijóo con Agustín Hernández e creemos que é moi simbólico na capital do país que haxa outra vez despois de 79 anos un alcalde nacionalista. Bueno, Antón Sánchez destaca, digamos, bueno, pues, o carácter nacionalista de Martiño Noriega, que procede da mesma casa que ti. Eu non sei, falando desa casa, que sentimento tes hoxe en relación co que está pasando co Bloque? Bueno, no caso de Martiño Noriega é militante dunha organización nacionalista, co cal, claro, ainda así foi persoa de consenso igual en Santiago, entendo, non houve ningún problema. No meu caso é o mesmo, eu creo que non estou como cabeza de lista e sería alcalde por ser nacionalista, nin por deixar de selo, evidentemente, sino por reunir unha serie de valores que puderon chamar ao consenso da xente da Marea Atlántica. En canto ao do Bloque, bueno, o Bloque onte nesa mini enquisa que facíades aquí en Compostela. En Compostela había unha persoa que decía isto, que despois lle preguntei isto a Martín, efectivamente. Eu creo que sí, para moitos o Bloque supuso unha oportunidade perdida de ser algo parecido ao que hoxe é a Marea Atlántica. Pregúntoche isto por máis cousas. Hoxe, bueno, pois entrevistaban a Martiño Noriega e a ti mesmo nas teles de Madrid, porque sodes tamén noticia a nivel estatal. Chamoume a atención que nunha tele concreta separaban o fenómeno de Podemos do fenómeno das mareas. E eu non sei se te estás de acordo con esa separación. E, sobre todo, unha pregunta concreta. Supoño que compartides conxuntura, Podemos e vos, pero non sei se compartides estrategia. Bueno, o que explica o nacemento de Podemos, eu creo que tamén explica o nacemento da Marea Atlántica. Conxuntura. A conxuntura política, a necesidade de ofrecer unha forma nova de facer política, outras prioridades, que vimos dicindo. Eu creo que é semellante. A estrategia é diferente, a nosa é unha estrategia de acumulación de forzas, de ir de abaixo arriba, de unidade cidadá. Bueno, Podemos apostou pola Marea Atlántica, Podemos apostou por Compostela Aberta. Tan lonxe non andarán. Imagino, ainda que, bueno, Podemos é un partido a nivel de todo o Estado, por lo tanto, unha organización política diferente,
Pero Sí, pero isto sobre todo un acento identitario que ten, polo menos, os cabeza de lista das dúas candidaturas, de Compostela e da Coruña, de Martiño Noriega e de ti mesmo. Ese carácter, de algún xeito vai distinguir eso as mareas de Podemos, que non ten exactamente claro, nestes momentos tampouco temos exactamente claro cal é o modelo de Estado que les propugnan. Vai haber diferencias por aí? Bueno, que as mareas, ou no caso da Marea Atlántica, este é un proceso que ten explicación na cidade da Coruña e en Galiza. Non ten explicación seguramente fora, non sería igual fora de Galicia. É un xeito político que nace en Galicia. Eu creo que iso é importante e iso é relevante, non? Que ides poñer en valor que a partir de agora. Está aí. Isto eu creo que é unha análise. Isto nace en Galicia e non nace noutro sitio. E a configuración da Marea Atlántica en Galicia, como un proceso que nace en Galicia, é diferente que outro tipo de procesos de unidade cidadá. Realmente, se vamos a outros lugares do territorio estatal, non hai procesos de confluencia que aunen nacionalistas con non nacionalistas. Por tanto, isto pasa en Galicia, non pasa en ningún outro sitio. En calquer caso, quen representa, baixo o teu punto de vista, nestes intres, as arelas de cambio dos galegos? As mareas ou Podemos? Eu creo que non é unha disyuntiva, non? É dicir, nestes momentos, no municipalismo, na Coruña, nos presentamos como unha ferramenta de unidade popular que decidiu apoiar Podemos. Podemos decidiu apoiar a Marea Atlántica, como decidiu a Nova, como que decidiu Esquerda Unida, como decidiu Compromiso por Galicia, como decidiu ECO, como decidiu Espazo Ecosocialista. Por tanto, non sei se hai unha diferencia, non? Pregunto, xa ti, hai diferencia? Sí, hai diferencia en canto, como hai diferencia entre a Marea e Esquerda Unida. Claro que hai diferencia entre a Marea, porque a Marea é algo máis amplo que unha só organización política, non? En calquer caso, que queredes ser de maiores? Alcalde da Coruña. Me refiro xa máis que a Marea Atlántica, a ese movimento, bueno, que ti mesmo estás dicindo que é específico deste país, de Galicia. Que queredes ser? Non sei. Porque van pasar moitas cousas nos Van pasar próximos cousas, meses. evidentemente. E hai que tedes que tomar decisións, supoño. Eu creo que hai que ter sentidiño tamén nisto, non? É dicir, a Marea Atlántica tivo éxito tamén porque se cociñou a lume lento. Tivo éxito, bueno, todo lento. Sí, efectivamente, ibache decir. Bueno, pero os tempos non teñen nada que ver cos que eran. Os tempos, evidentemente, son outros, pero se comparamos a Marea Atlántica con calquera outro proceso máis ou menos semellante de Galicia, nos fomos os primeiros, non? E iso eu creo que explica en parte o éxito da Marea Atlántica. Nos estamos centrados ahora no que temos que estar centrados, que no Concello da Coruña, en gobernar a cidade da Coruña e en facelo ben. Bueno, pero alguna conversa está destendo xa, para falar do futuro inmediato, do futuro próximo, non inmediato. Non hai conversas. Non hai conversas. Non hai conversas. As mismas que houve até agora. Nós até agora colaboramos con estes procesos municipalistas. Con unha colaboración en pé de igualdade, de código aberto, compartir iniciativas, compartir proxectos, compartir metodoloxías, compartir códigos éticos, e mesmo o nome. O nome xurde da Coruña, pero se replica. Acaba se convertindo nas mareas. E acaba convertíndose no xenérico, incluso, pese a que hai Ourense en común, Ferrol en común, etc. Por certo, o pai da criatura é Manuel Rivas? Do nome? Do nome. Sí, sen sabelo, sí. Sen sabelo? Sen sabelo, sí. El dixo nunha tertulia en Galiza no Cero, se non lembro mal, que había que crear unha marea atlántica, foi algo como simbólico, non? Nos collimos ese nome e o pusemos nun circuliño azul. Bueno, vou empezar a abrir a mesa, temos ainda cousas que compartir contigo, mesmo algunha enquisa pola rúa para saber exactamente que é isto de Coruña. Manuel Lago, empezo por ti. Sí, eu le pedirme unha pregunta que para mí é moi relevante, non? E a pregunta é si as mareas de Coruña, de Santiago, de Ferrol, de Teo, de un montón de sitios, acadaron a pleamar xa ou todavía van seguir medrando para enfrentarse a desafíos tan relevantes como son as eleccións xerais dentro de 6 meses e as eleccións galegas. Estamos na pleamar ou aínda faltan cantas horas? 3 horas máis para que se chegue a pleamar. Bueno, no caso da Marea Atlántica, non? No caso da Marea Atlántica nos viñamos un pouco falando disto, o camiño cara aquí, de que aínda non chegamos a todo o electorado que podíamos ter chegado. Eu creo que a Marea Atlántica ten posibilidades de medrar na cidade da Coruña. Se o facemos ben, se temos un goberno participativo, se enganchamos a xente, se demostramos que somos quen de facer outra política, creo que máis xente se va a enganchar a Marea Atlántica. Por tanto, por ese lado, creo que hai onde medrar. Por o lado por onde vas ti, é dicir, o da Marea Galega, non? Digamos. Xa ten nome. Sí, bueno, a Marea Galega está un pouco por aí, non?
Bueno, o que acabo de decir, repito, eu creo que a Marea Atlántica é un símbolo de como se deben facer as cousas, neste caso. A Marea Atlántica é un proceso cidadá, non nos quezamos, é dicir, un proceso que surde da cidadanía da Coruña, de xente que a mairande parte dela non militaba en ningún partido político, xente moita dela que ni sequera era activista social, simplemente profesionais comprometidos, persoas, o que decimos sempre, que estaban na súa casa e decidiron decir, xa está ben, vamos alá, vamos a facer algo, porque isto non se pode seguir aturando, xente que se comprometeu políticamente. Houve unha serie de partidos políticos que valientemente apostaron pola Marea Atlántica. E o fixeron con generosidade, porque non pretenderon nin liderar o proceso, nin capitalizalo. Eu creo que era imposible que o fixese, porque a forza, a potencia, a cidade da Marea é moi importante, non? Bueno, eu creo que isto nos debe decir como se deben facer as cousas de cara ao futuro. De cara ao futuro, os procesos de unidade popular teñen premio, eu creo, no electorado. O electorado premiou os procesos de unidade popular, castigou os partidos que non quixeron entrar en procesos de unidade popular, mesmo aqueles partidos que nun sitio sí, noutros non, foron premiados como parte dese proceso e castigados cando iban en solitario. E eu creo que isto nos indica por onde podemos ir, máis alá de fórmulas concretas. Xosé Luis Barreiro. A ver, eu vou empezar por felicitalos e por decir a sorpresa que me produceu este movimento nas 3 ciudades da provincia da Coruña, non? Tamén por afirmar que detrás deste movimento electoral, desde o meu punto de vista, soma tamén un cambio de paradigma da concepción da política, das organizacións da política, que eu teño dificultades por entender. E que, por tanto, teño sempre a desconfianza de que cando o exercicio de poder se vai asentando e empeza a establecer as súas exixencias, unha parte importante do que agora son ilusións empezan a convertirse en inercias, empezan a convertirse en problemas cotiáns, empezan a facer outro tipo de solución. Entre outras, unha das que dis que é a primeira pregunta que che fago. Somos moi diversos, uns daqui, outros da lá, tal. Iso sempre ten unha enorme dificultade. A diversidade nos grupos de goberno, nos grupos de poder, establece unha enorme dificultade. Por qué? Porque cada vez que hai que tomar unha decisión, sobre todo son decisións de carácter sustantivo, esas diferencias se agroman. Antes recordaba a Fernanda a existencia dun alcalde nacionalista que foi con Unidade Galega. A Unidade Galega foi unha especie de marea con outro nombre. Así tamén, donde coincidiran moitos... tuvo un éxito relativamente importante nunhas eleccións como para ter alcalde da Coruña. E, sin embargo, aquilo despois non foi capaz de... Bueno, xa hai experiencias e, por tanto, vos farédolo de outra maneira. Eu agora, escoitándote, con isto vai a segunda pregunta, tiño un pouco a sensación que teño cando vou ás bodas, verdad? Nas bodas, agora, antes cando nos casábamos, falaba o crego, non máis, nós estábamos calados. Pero os novios falan, e di unhas cousas maravillosas, preciosas, un ao outro e tal. E un sempre está con un sentido de incredulidade, e di, esta persona, cando leve tanto tempo no matrimonio e tal, ten moitas posibilidades de que todo isto baixe a prosa. E, ademais, moitas posibilidades de que se divorcien, de que se separen e todo isto. Entonces, por decirlo de outra maneira, todos tuvemos ilusión no primeiro momento. E hasta ahora non hai memoria de ninguén que non perdera esa ilusión e non se convertira en outra cousa. Que secreto tendes vos para evitar eso que hasta ahora, por decirlo de alguma maneira, pasou sempre? Para que se vexa a diferencia que nos separa, eu acabo de enterar de que foi un compañeiro de bacharelato do mesmo curso de seu pai. Con lo cual estou como falando con un sobrinho, verdad? Sí, en realidad as dúas preguntas eu creo que son a mesma, non? A Marea Atlántica propón un xeito novo de organizarse políticamente, que difire dos partidos clásicos, non? Aquí deberíamos preguntarnos por que os partidos clásicos non foron quen de cumplir a función que ven a cumplir agora os procesos de unidade popular ou as novas organizacións políticas. Eu creo que os partidos políticos e a rixidez das súas estructuras e o control por parte dos aparatos da estructura, a falta de horizontalidade, por lo tanto, fan que moita xente non se sinta atraído pola militancia política tradicional, e que os partidos non fosen quen de captar o talento existente na sociedade e poñelo a traballar polo ben común. E creo que isto é un dos éxitos clave da Marea Atlántica. A Marea Atlántica foi capaz de seducir a moita xente que nunca se achegaría a un partido clásico e que quixo traballar polo ben común nunha organización que non exixe certas peaxes clásicas de
comprar, por exemplo, un dogma enteiro, pero que sí ofrece posibilidades de traballar, de chegar a acordos e de poñer, digamos, en valor e poñer en común o que realmente nos importa e nos une. Eso eu creo que é un dos éxitos da Marea Atlántica, de chegar hasta aquí. A diversidade existe tamén nas organizacións políticas tradicionais. Bueno, acabamos de ver, non? Que pasa no Partido Popular, por exemplo, un partido que un pode entender desde fora que é homoxéneo e férreo. Non, a diversidade con natural a sociedade, sobre todo as sociedades contemporáneas. A cuestión é como xestionamos esa diversidade, non? E aquí nos poñemos unha cuestión por riba, que é, digamos, ese mínimo común denominador, non? Eso que nos une, ese desexo común que chamamos a Marea Atlántica, que ten que ir por valores, principios e políticas concretas, non? Que queremos facer? Si nos poñemos de acordo en que queremos facer, porque compartimos unha serie de valores comuns e respetamos, ademais, a diversidade do outro, que creo que iso é esencial, e iso tamén é síntoma dunha sociedade madura e dunha sociedade contemporánea, pois podemos traballar xuntos, non? Non é doado, evidentemente non é doado, non? A confluencia tampouco foi doada, pero lográmoslo, chegamos hasta aquí, unidos, digamos, como traballando xuntos, remando todos na mesma dirección. E vamos a seguir facendo, porque a Marea Atlántica non é unha coalición de partidos. Eu creo que eso é esencial, non? Eso aprendimos tamén de experiencias pasadas, incluso bastante máis cercanas que a da transición. Bueno, faltame Tito e faltame Carlos, pero deixademe que fagamos unha pequena brincadeira aquí no medio. Bueno, hai unha persoa que estivo vencellada a esta casa, que temos moito aprecio, que se chama David Perdomo, un xenio na construción de personaxes, de a sátira, digamos. Ten dous estereotipos de coruñés, antagónicos absolutamente. Seguro que moitos dos nosos espectadores lembran estas dúas xenalidades. ¿Qué hora es esta, neno, de venir? Son las 6 de la tarde, flipado. La peña corre, soba, ¿entiendes? Pasad, neno. Que está el chuquel, neno, es mi chuquel este. Venga, pasad para el quel, neno. Medio chinao, chorro, voy a sentar un manager de los calamares, me comí gominolas para la bajona. Tengo el bural escocido, neno. Tengo el friso. Tengo el bural escocido, ¿entiendes? La gaita, los nacionalistas son estos, coño, mira que son estos, Uy, no he escogido aquí de improviso, ¿no? Escuchad la gaita, ¿verdad? La gaita gallega. Venid conmigo. Yo me siento muy gallego, ¿verdad? A mí, yo cuando estoy en mi casa de la zapatera, pues la rianjera es una cosa que ponemos constantemente, ¿verdad? Pois o Coruño de David Perdomo, o Pelaio de David Perdomo. Eu non sei que pensas ti, que pensan o resto dos galegos dos coruñeses. Con quen asocian os coruñeses? Porque Coruña é unha cidade particular, desde o punto de vista do resto das cidades. E digo cho eu, que son ourensana. Eu non sei que idea crees ti que efectivamente. Que idea crees ti que transmite Coruña cara fora, digamos? Que estereotipos? Credes que o mellor tamén tedes que derribar en relación con Coruña? Eses dous existen e no medio existen moitísimas máis cousas, non? Como a min, que supoño que non estou nin nun nin noutro, non? Que estou un pouco no medio, in between, non? Bueno, cando nos decimos que a Coruña está secuestrada, non? Por esa élite que pensa que a Coruña é o seu patio traseiro e que, por tanto, pode facer e desfacer e que tanto fixo co Partido Popular como antes co Partido Socialista, tamén falamos de que a Coruña está secuestrada simbólicamente, non? A Coruña que chega ao resto de Galicia, moitas veces, non é a Coruña real. A Coruña é unha cidade diversa, é unha cidade en moitos casos de vanguarda, de vanguarda cultural, de vanguarda política, eu creo que acabamos de demostrarlo que a Coruña é unha cidade de vanguarda política, e eu sempre digo, esta pregunta se me fixeron moitas veces, non? Eu cando era neno e saía da Coruña, iba á aldea, saía de Coruña, eu non me reflexaba na Coruña que os outros contaban sobre min. Dicir, eu nací no barrio dos Mayos, pero hai unha certa coincidencia do resto das cidades galegas a hora de entender a Coruña, non? Esa simbología que se proxectou sobre a Coruña e que non responde ao que a Coruña é real. E, de feito, cando a xente do resto de Galicia ven a vivir a Coruña, ve que a Coruña é outra cousa diferente, que non é o que nos venden fora, non? Aquí sodes varios coruñeses da adopción, non? E vedes que eso non é así. E quen foi o mellor alcalde da Coruña? Non o sei. Non tens ningún referente, tes? Non o sei, de Domingos Merino non me lembro, pero digamos a simboloxía que remite Domingos Merino é unha simboloxía que podemos entender que coincide con algunhas cousas que nos propoñemos. Todo o mundo conta, claro, eu era moi neno daquela, todo o mundo conta que había ilusión cando chegou Domingos Merino, que el falaba tamén do Concello para os veciños e as veciñas, de que abriu as portas e dixo esta é a vosa casa e aquí podedes entrar. Bueno, eso coincide no espírito. Supoño que máis alá de como eso resultase ao final polos problemas que houbo no seu momento. Tito?
Pois Domingos Merino estaría encantado de escutar isto. Bueno, os parabéns. Está escoitando, Os parabéns xa chos din na entrada e insistes moito no sentidiño e a verdad que, en fin, eu tuve un pouco a ocasión de escuitarte, pero respondes con bastante sentidiño para o meu ver. E por eso tiña varias preguntas, pero quería facerche dúas brevemente. Unha, en parte na liña de algo que xa se che preguntou, no? Pero moito máis concreto. Fostes unha sorpresa relativa, porque nesta cidade, eu que son historiador, lle explico aos meus alumnos que desde 1870, solamente unha vez, que foi hai 4 anos, ganou a dereita. Solamente unha vez. A dereita, formalmente dereita, non? Entón, a sorpresa é relativa. Pero, que influiu máis, desde o teu punto de vista, na campaña? Non na acumulación de forzas previa, non? Pero na campaña, que influiu máis na subida da Marea? O mitin de Pablo Iglesias e de Podemos, ou somos quen do Deportivo coa camiseta ganando, e eu estuve ese día aquí e había, en fin, non é que houbera xente en 4 camiños, había xente falando por todas partes de somos quen de empatar e non baixar, e ao día seguinte había eleccións. Quer dizer que, en fin, os que nos dedicamos a estudiar a mobilización social sabemos que se xenera un espacio de falar, non? Pois ese espacio ten moita importancia. Esa é a primeira pregunta. Que influiu máis? Somos quen do sábado ou Podemos do primeiro día de campaña? E a outra é se ten algo que ver que os que vades a ser alcaldes da Coruña, de Santiago e previsiblemente de Ferrol, nacera desos tres entre os 74 e os 75. É dicir, estáis criados en democracia e queredes, en vez da crise dos 40 que se lle auguraba a todo o mundo, vos queredes protagonizar, entendo eu, a vosa propia historia. Perdón, non a queredes protagonizar, estades protagonizando a historia, porque a historia non é o pasado, é o que está pasando agora. A ti na segunda ten algo que ver co que está pasando, e na primeira, que é o que influiu máis desde o teu punto de vista? Como canto a ti biches? Bueno, eu creo que influiu a campaña inteira, non? O mitin do Palesco non foi un mitin de Podemos, foi un mitin da Marea Atlántica. Xa sei. Non, eu creo que iso é importante, non? Porque efectivamente estaba Pablo, pero estaba Antón Sánchez, estaba Yolanda Díaz, estaba Rosa Martínez, aí visualizouse o que era a Marea Atlántica. Evidentemente, o reclamo de Pablo como persoa pública, pois é evidente, non o vou a negar, non? Pero foi un acto da Marea Atlántica. Ali berrouse hai Marea, ali a xente, en fin, aplaudiu tanto o candidato a Marea como a Pablo Iglesias, máis alá de que o fenómeno fan vai máis con el que conmigo, evidentemente, pero foi un acto onde se visualizou o que era a Marea, foi un acto moi da Marea. A xente, cando facía cola fora, dicía, esta é a cola para o acto da Marea? Esa era a pregunta que había na Coruña. E a xente saiu do Palesco e foi a tomar as cañas por ali pola Barrera e polo centro da Coruña e falaba da Marea Atlántica. Por tanto, sí foi importante porque se visualizou a unidade, porque tivo unha repercusión mediática evidente e porque a cidade viuse hasta certo punto, digamos, interpelada por ese acto e pola ilusión desbordante que había nese acto, e iso tuvo repercusión. Nos aproveitamos iso, evidentemente, nos empezamos a campaña alta en ese sentido, e esa onda serviunos para seguir, pero que traballamos como animais toda a campaña. Houve centos de persoas traballando para a Marea Atlántica, como decimos sempre, coas nosas mans, porque aquí ninguén cobrou un peso, todo foi voluntariado, xente que lle dedicou horas de non dormir, horas de non estar coa familia, pasar noites pegando cartéis, pasar noites preparando actos, repartindo os panfletos para convocar eses actos, xente que viu os actos, nos enchimos todos os actos que fixemos, todos, nos barrios, no Paraninfo, no Palesco, todos. Por lo tanto, fixemos unha moi boa campaña, eu creo. E o do sábado? O do sábado? Crees que influiu algo? Pois non sei, o sábado para mí, claro, foi un fin de semana redondo, non? Evidentemente. Non tiven que elexir. Pero esa euforia, crees que influiu algo no... Pode ser que o sentimento de orgullo colectivo, non? O sentimento de orgullo colectivo pode ser que estivese aí. Hombre, non sei, en 4 camiños me atopei a Martín Prado ao lado, non? É dicir, creo que el despois non votaría a Marea, supoño, non? Entón, en fin, ese orgullo era compartido entre moita xente, non? Concelleiro do Partido Popular. Efectivamente, concelleiro de urbanismo neste mandato, non? O Deportivo é transversal, é de todos, non? E de todas, e, por tanto, non creo que ninguén se poda apropiar del. Que houve un sentimento de orgullo colectivo, que moito dese sentimento de orgullo colectivo puidese derivar a Marea? Pois seguramente sí. Por certo, felicitoute Carlos Negreira? Tiveches algún encontro con el, telefónico ou físico? Non recibí ninguna chamada, ninguna mensaxe. É certo que recibín algunha chamada de números que non coñezo e que non atendín,
nos últimos 2 días. Pero nunha mensaxe, porque eso se resolve. O mellor mando unha mensaxe. Non, a non ser que a mandase mentre estivemos aquí. Bueno, Carlos Aymerich. Sí, bueno, non o vou felicitar porque xa o felicitei varias veces, mesmo por adiantado, cando eu creo que xa a cousa era evidente, non? Creo que Xulio preguntábame antes, bueno, como está a xente na facultade? Somos compañeiros, somos amigos, por tanto... bueno, pois eu creo que a xente na facultade está... Saíronche moitos amigos nas últimas horas? Non. Non estou falando por ti. Non, digo porque estas cosas adoitan a ser súbitas. Sempre recibes unha chamada que dices ti, este pa que chama, pero bueno, en xeral non, en xeral. No, dicía que como está a xente na facultade? Bueno, eu creo que a xente na facultade está, como no resto da Coruña, moi contenta. Está alegre, non? É xente que votou por Xulio, xente que non votou por Xulio. E está alegre. Por qué? Porque eu creo que ve que hai unha oportunidade de facer cousas, de que as cousas muden de vez. E, bueno, xa no caso meu e no caso dos compañeiros da Facultade de Dereito, home, pois temos un alcalde que é amigo, que é un compañeiro, que é unha persoa normal, no mellor sentido da palabra, e tan normal é que desde Domingos Merino eu creo que a primeira vez que temos un alcalde que fala normalmente en galego, non? O cal, bueno, pois tamén demostra que hai outra Coruña e outra cidade. Claro, Domingos Merino. Isto faime lembrar a historia de Domingos Merino, non? Domingos Merino chega a través dun pacto, non era a lista máis votada, o cal é unha diferenza, pero Domingos Merino despois é traizoado. Hai unha traizón a Domingos Merino. Como estamos escoitando a Esperanza Aguirre, a Rita Barberá e a outros facendo cantos á gran coalición e a que a moderación se impoña, non sabemos cal é esa moderación, decía outro día, a moderación debe ser roubar pouco, non? Porque até o de agora non se cortaron un pelo. Pois, quero decir, a Marea foi a lista máis votada, pero non ten maioría, por tanto, que antídotos frente a esa eventual traizón, onde estaba falando un antecesor teu, Paco Vázquez, nunha televisión de ámbito estatal, e tamén clamaba por iso, non? E falaba de todo iso. Que antídotos ti como alcalde vas a activar para que iso non suceda? E logo outra cuestión, falaba Manolo de se a Marea encheu de todo ou non. Bueno, eu espero que non, e vou decir por qué. Xa te imaginas. Ti decías, claro, o BNG é unha oportunidade perdida. Bueno, eu creo que o BNG perdeu unha oportunidade, xa o temos falado, e non o penso eu só, pensao moita xente no BNG, mesmo moita xente que ia na candidatura do BNG, como ti ben sabes. Eu espero que non se perda a seguinte, pero non que non a perda o BNG, que non a perdamos colectivamente todos. E que estás falando de confluir ca Marea? Bueno, non sería confluir coa Marea, sería integrarse na Marea. Non é integrarse na Marea, sería ir facendo outra cousa. Eu creo que os procesos son dinámicos. Bueno, Carlos, pero que significa eso? Bueno, o que significa... Non acabamos de dicilo, claramente. O que significa é que chegan unhas eleccións xerais, que despois hai unhas eleccións autonómicas, e que é evidente que a xente está premiando aquilo que lle é útil, e aquilo que lle é útil é, no caso da Coruña, de moitos lugares, ali onde a xente conflúe e ali onde a xente se une, as fórmulas veremos cales son, verdade? Ou noutros lugares... Confluencia, entón. Ou noutros lugares, cousas que se presentan soas. Esas dúas preguntas que están, que antídotos vais a aplicar para que non se produzan traizós? Creo que era a palabra que utilizaba Carlos. Casi empezamos pola segunda. Gustaríache que o Bloque confluíra na Marea? Non sei, quero dicir, a oferta do Bloque fixose o primeiro día. O Bloque decidiu seguir outro camiño, está seguindo outro camiño diferente ao que propón a Marea Atlántica. É unha acción lexítima, desde logo non é a opción da Marea Atlántica. Pero a ti gustaríache, porque supoño que algún tipo de sentimento conservas en relación co Bloque. A ver, os sentimentos non se teñen cara as siglas, eu creo, non? Entón, seríamos bastante pouco listos, non, en política, se nos aferramos unhas siglas polo simple cariño ás siglas, non? Dicir, o que nos interesa son os procesos políticos que van a mudar a vida da xente. O sea, utilizar instrumentos, o que sexa en cada momento, para poder levar unhas determinadas políticas ás institucións e para poder mellorar a vida da xente. Dicir, isto é o que nos ten que interesar.
E, por lo tanto, si estamos nesas, pues todo o mundo será benvido, entendo, nun proceso de acumulación de forzas máis amplo. Non o sei. Eu aí xa non é unha decisión que me corresponde a min. Eso require un esforzo por parte de todo o mundo, non? Antídotos contra a traizón dos que terían capacidade para constituir unha maioría absoluta e mesmo tamén internas, porque supoño que hai que estar precavido ante todo, non? Internas non me cabe ninguna dúbida de que non va a haber ningún problema. Non me cabe ninguna dúbida, porque, bueno, xa o dixen antes, na Marea, cada persoa... En Alternativa Galega e Esquerdas non quero comparar os procesos, pero sabemos que hubo problemas de configuración da alternativa. Evidentemente, bueno, por eso a Marea Atlántica non é unha coalición de partidos. Por eso a Marea Atlántica é un proceso de confluencia diferente, donde todas as persoas, militen ou non militen, teñen o mesmo peso. Non hai pactos entre cúpulas, non hai reparto de cuotas, non as haberá no goberno municipal. No goberno municipal non va a ser tantas concelleiras para ti, tantas para mí. Bueno, porque as listas xa non foron así feitas. Pois entón xa me contestaste esa pregunta de Podemos. Por qué? Porque Podemos non será un partido dentro da Marea en calquer caso, en procesos subseguintes. Haberá xente vencellada a Podemos que este na Marea. Hai xente vencellada a Podemos que está na Marea e xente vencellada a Podemos que non está na Marea. Como pasa en Esquerda Unida e como pasa, bueno, na Nova non sei se hai algún militante que non este na Marea, como pasa no resto das organizacións políticas. E as persoas dos partidos tamén teñen diferentes niveis de implicación dentro da Marea. Hai algúns que están moi implicados, outros que teñen un nivel de implicación diferente. Pero afrontades o futuro co medo a unha posible moción de censura ou é unha posibilidade que non barallades? Realmente o que vimos aquí é para gobernar e para facer esas políticas para 99% para a maioría social que decimos. Nos dixémolo en campaña e o seguimos dicindo hoxe e o diremos mañán. Aquí o que se trata é saber de que lado se sitúa un. Se sitúa do lado dos intereses das élites económicas, dos intereses creados, dese urbanismo depredador, ou se sitúa do lado da xente, das políticas que necesita a xente. E aquel que pense primeiro na súa supervivencia política, que pense primeiro no aparato do seu partido, que pense primeiro nos intereses individuais e traizoe a mensaxe que lanza a ciudadanía... Tedes un mecanismo mesmo, non? De revocación de xente que non... Sí, xa non o digo por nós. Non, pero quero dicir que incluso para vos tedes un mecanismo de revocación. É evidente, aquel que non cumple co mandato ten que marchar. Pero eso pareceme evidente, non? O que é extraño é o que pasa agora. Nestes momentos os partidos non, teñen que apandar con alguén que non están de acordo que este aí metido, non? A responsabilidade política ten que estar aí, non? E nós témolo moi clara. Bueno, déxame rematar. Todos asinamos ese compromiso cando nos presentamos as eleccións na Marea Atlántica. Bueno, quería facer unha conexión con Marina Chiavegato, xe recibimos un asesoramento estupendo por parte da Facultade de Historia da Universidade de Santiago, do Departamento de Historia Contemporánea da Facultade. Bueno, está ben facer publicidade destas cousas. Bueno, nas últimas horas, nos últimos días, con puntos de vista distintos en función de quen fixera a comparación, estableceuse unha semellanza entre dúas convocatorias electorais, dúas eleccións municipais, que se celebraron en momentos históricos diferentes, pero hai quen, insisto, establece comparanzas en función de quen a estableza, cun resultado ou con outro. Estamos falando das eleccións municipais do ano 1931, que precederon a República e as que se celebraron o pasado domingo. María Chiavegato vai nos dar algún dato concreto destes dous procesos. Marina, adiante. Fue en abril, Fernanda, en abril de 1931 que España celebraba unas elecciones municipales insólitas porque el resultado de esos comicios marcaron un cambio de rumbo en la historia de nuestro país que desembocaría finalmente en la proclamación de la Segunda República. Eran elecciones locales, pero que se votaron en clave nacional y que llevaron al cambio. Es por eso que ahora muchos de los actores políticos citan el año 31 como ejemplo. Entonces se convocaron las elecciones y se presentaron los candidatos y muchos de ellos eran republicanos. Tanto en España como en Galicia ya se habían dado los primeros pasos hacia ese cambio. Se había constituido el Comité Revolucionario formado por demócratas y republicanos y aquí en Galicia se había firmado el Pacto de Lestrove. Fueron unas elecciones, por lo tanto, con muchos candidatos republicanos y el resultado fue el siguiente. El rural siguió apostando por la monarquía, mientras que las capitales de provincia ganaron las fuerzas republicanas. Pasó en Madrid y en Barcelona, pero también aquí en A Coruña y en Pontevedra. Se empiezan a saber los resultados y muchos concellos se empiezan a teñir con banderas republicanas, igual que ahora. Entonces, también hubo dos interpretaciones para los resultados electorales. Cada periódico tenía su propia línea editorial. Aquí vemos el ejemplo de cómo hubo medios republicanos que proclamaron un hurra en la portada, mientras que, por ejemplo, el ABC advertía de la grave situación política que se acercaba. Ya La Voz de Galicia tarda solo 2 días en proclamar la República. Ahí la tenéis, España bajo el régimen republicano, con una foto del primer consejero
Consejo de Ministros celebrando el gobierno provisional de la República. Si hacemos un pequeño ejercicio de comparación, vemos las similitudes entre lo que pasaba en el 31 y lo que pasó con los titulares del 25M. Por ejemplo, mientras La Voz o El País titularon por el cambio, La Vanguardia y La Razón hablaban de inestabilidad y de radicalismos. Volvemos a 1931, un momento histórico en el que el voto tenía un valor y un peso importante. Se consideró entonces que los españoles habían hablado y que ellos ya no querían la monarquía. Así que el Comité Revolucionario decidió que la mejor solución sería que el rey se fuese del país. Nos cuentan desde el Departamento de Historia Contemporánea de la USC que entonces la monarquía pensaba que la mejor forma de controlar el país era hacerlo a través de los caciques municipales, pero la jugada no le salió del todo bien y desde entonces se considera que históricamente las municipales son unas elecciones peligrosas. Quizás por eso después de la transición las primeras elecciones no fueron municipales, sino, Fernanda, generales. Bueno, durante la transición, efectivamente. Marina, graciñas, non sei se estivemos a altura, se foi preciso a comparanza. Sí, no, eu creo que moi ben, pero Marina sempre foi todo moi ben. Pero había un problema coas fotos, porque a muller non votou hasta o 33. Bueno, foi un dos triunfos da pero un República. matiz importante. En calquer caso, Tito, Lourenzo, que comparanza se poden establecer? Eu creo que a mí me parece moi positivo, precisamente, e antes fixe unha pregunta xeneracional que non foi respondida, que os que se educaron en democracia ven a República e o 31 como un momento de democracia. Os que non se educaron en democracia ven todo eso no 36. Non, curiosamente, que hoxe comparemos co 31, me parece, como historiador, que estamos incorporando unha memoria moi positiva, porque ese comité revolucionario de señorones, que eran fillos de Maura, que eran, en fin, terratenentes andaluces, como eran o comité revolucionario da liberdade, da democracia, do republicanismo, non? E a memoria moitas veces que utilizan os que non viviron o que non despois deso veu a Guerra Civil, non? Exactamente. Pero non hai unha relación causa-efecto, só hai unha relación temporal. Xosé Luis, ti como ves esa comparanza, digo, insisto, que se establece entre os Eu creo que é moi dous difícil de procesos? facer esa comparación porque nin o panorama, nin o contexto político, nin o contexto da monarquía se parecen en nada. E se temos dificultades para compararnos coa transición, verdad? Sí, pero ti pensas que haber un proceso novo ás municipais do domingo? No, en absoluto. Porque vamos a ver, naquela o sistema estaba en quiebra e agora o sistema non está en quiebra. E, por tanto... Creo que non está moi de acordo, ni Xulio ni Bueno, Lourenzo. ya, pero... A ver, está en quiebra o sistema? O sistema está en decadencia. Que si non nos explicaría o que está pasando agora. Non se explicaría se o sistema non estivese en decadencia. Perdón, eu lle explico aos meus alumnos desde hai 2 anos, canónicamente, tal como explica, digamos, a historiografía, a crise da restauración, e eles me preguntan, pero é como hoxe? O dicen eles, non o digo eu. Xosé Luis, ti algo máis? No, eu creo que o sistema non está en absoluto en quiebra, entre outras cousas, porque neste momento non está o principio de legalidade en absoluto en cuestión, e, por tanto, para recompoñer un sistema fai falta unha maioría alternativa. E a maioría alternativa dista moito de estar asomando neste momento. A ver, digámoslo de outra maneira. Neste momento está claro quen perdeu as eleccións, pero non está claro quen as ganou. E, por tanto, non está agromando, claro, non está agromando unha alternativa política. Esa idea tan elemental que dio o Partido Popular para explicar, para salir do paso, verdad? O día das eleccións todo o mundo ten que salir do paso. Esa idea tan elemental para salir do paso que di eu aínda ganei as eleccións e aínda estou a enorme distancia de todo canto ben, hai que telo en conta, porque, claro, calquera entre outras cousas, un dos problemas que ides ter é que unha parte importante das innovacións que poñedes non son nin competencia nin legales dentro do actual sistema. E, por tanto, sí, claro, e, por tanto... O que está aquí é todo cumplible desde o Concello da Coruña. A esas 99 medidas que temos no noso programa é todo cumplible desde o Concello da Coruña. Espera un pouquiño, verás. E, por tanto, desde esa perspectiva, cando aquí queiramos falar de estar dando cambios, por exemplo, como cambios no sistema electoral, cambios no... Bueno, para iso falta tanto tempo que é mellor non votar a... Bueno, en calquer caso, unha anécdota nada máis. No 31 ganaron os monárquicos. Unha anécdota nada máis, falando de cambios do proceso electoral, sabes que se Cospedal non tivera cambiado o número de diputados, o sistema... Houbera ganado, claro. Tería maioría absoluta nestes momentos. Porque digo que apoio de Ciudadanos. Bueno, exactamente, entraría en Ciudadanos, efectivamente. Brevemente, por favor, Carlos, que temos que ir a unha enquisa. A análise do que pasou nas eleccións municipais, do que pasou nas europeas e en xeral do que está sucedendo aí,
dúas grandes análises, non? Hai quen pensa que isto é unha tormenta pasaxeira, é o que están pensando, bueno, no PP, no PSOE, quizáis tamén noutros partidos, que isto pasará e volveremos outra vez, non? Os vellos tempos de que isto é un efecto dunha crise pasaxeira, que, por tanto, todo volverá o que era antes, ou outros, entre os que me apunto, que pensamos que a crise produciu un cambio na estrutura de clases, produciu un cambio tamén nas expectativas da xente. Eu creo que, moi me escoitei estes días, se o PSOE tivese presentado a González Laxe, a cousa era distinta. Non, mire, porque a xente de 30, 35, 25 anos non saben quen é González Laxe, por tanto, a cuestión é distinta. Entón, que sucede? Que, efectivamente, a resposta a iso eu creo que se está facendo. Por iso facía antes a pregunta de se a María encheu ou non. E igual as respostas que se están creando son exitosas, pero ainda estamos en fin, estamos ainda en proceso. Temos que ir rematando, pero como decía, visitamos a rúa, algo que procuramos facer sempre que podemos. Hoxe se trataba de que os coruñeses que nos atopábamos pola rúa, bueno, pois, se pronunciaran sobre o coruñesismo. Que iba a ser o alcalde. A ver que pensas das cousas que nos dixeron. Que ser coruñés es sentir el mar, el Atlántico, gustarte muchísimo la calle, salir de las casas escopeteado. Dicen normalmente que somos muy abiertos, ¿no? Sí, y hospitalarios. Ser unha boa coruñesa é ser unha boa persona, pero tanto na Coruña, como en Madrid, como en Malpica, como en todos os sitios. Ai, eu non sei o que é ser un bo coruñés. Eu son a mellor persona que penso que podo ser. Isto do coruñesismo queda como un pouco casposo, sabes? De Vigo contra Coruña e a capitalidade e todas aquelas cousas que tanto daño fixeron a Coruña. Lo peor, dice que somos moi vagos, pero non es verdad. Algo chulos igual. Creen que son los amos de Galicia y no. Terminar de trabajar y tomar el vaso. ¿Sí? Ahí por la calle de los Olmos y la Estrella. Toda la vida Coruña tuvo fama de ser los señoritos. Y un jamón. Señoritos no, pero bueno, son más refinados y tienen más estilo, ¿no? Bueno, un poquito más de estilo nada más. No hay de todo. Hay gente trabajadora como en todos los sitios. Que haya gente que tenga más pasta, yo no la tengo, pero hay quien la tendrá. Una tontería, por supuesto. Un tópico como otros tantos. Los de derechas también es un decir, ¿eh? Cada uno tiene su idea. Yo no. Sí. Yo opino que también son bastante conservadores. Yo no, pero los coruñeses sí son conservadores. Usted no? Yo no quiero ser conservador. Home, as eleccións do domingo parece que non dixeron eso, non? Paco Vázquez y Molina. Vázquez, Francisco Vázquez. Paco Vázquez. Para mí, yo creo que ninguno, ¿eh? Esperemos que con el que viene ahora que nos vaya mucho mejor. Sí, que trabaja en Marías Vivas. No, no es ese. No, es de Marea Atlántica. Entendí, me dijeron que... Supongo que Paco Vázquez por aquello de que suena, pero no lo sé, no sé. Quiso ser un dios alcalde y los dioses alcaldes no tienen cabida en esta ciudad, ni ninguna, ¿eh? Losada, el de antes, hablaban bien de él. Sí, yo no sé por qué era pequeño, pero mandó aquí 8 años, algo haría bien. El que viene ahora. Vai ser el que nos toca ahora. Bueno, y Domingo Merinos tampouco foi malo. Celta no. Del Depor. Si es del Celta, que no lo diga. Pues sí. Me alegraría mucho de eso. No me importaría. Eso del Celta deportivo solo lo hacen los tontos. No, o fútbol nun sitio, a política no outro. No, eso sí que no, ¿no? Viejas, feas, Vigo es feo, Lugo y Orense son viejas. Santiago es esencia, yo allí me siento gallega. Vigo es mar. La Coruña, pues yo diría que es una ciudad sureña en el norte. Digo nada, Vigo, esto es una... Vigo. Bueno, es de Galicia, cuidadiño. Más bonita es La Coruña, ¿eh? Sí. Mucho más bonita, ¿eh? Pues mira, que temos todo, sacado este nordeste que o tiñan que borrar de mapa. Porque Coruña lo tiene todo. Tiene aeropuerto, tiene puerto, tiene ferrocarril. Todo lo mejor que hay en el mundo está en Coruña, y yo incluida. Bueno, grandísimo traballo da nosa compañera Mira Méndez. Esta enquisa, non sei que impresión sacas de todo o que acabas de escoitar. Pois que Coruña é moi diversa, non? Efectivamente. E que traballaches en Mareas Vivas. E que traballaches en Mareas Vivas, sí, traballo que se puxeron de quitar o vento nordeste é moi importante. Sí, esa tamén a pide moito a miña filla. Pois se consigues... Pois se consigues, a verdad, que seguro que tes aquí moitas maiorías por diante. Xulo Ferreiro, de verdad, moitísimas grazas por acompañarnos esta noite. Interesante conversa, moitísima sorte, un gran traballo, profundo traballo que tedes por diante. Estaremos
estaremos pendentes do que acontece cas mareas. Moi ben. Graciñas, moi boa noite. Boa noite. Imos facer unha pausa publicitaria, enseguida falamos dos efectos desa marea do 24M, en concreto con carácter inmediato do que está acontecendo no Partido Popular. Varias baixas destacadas nas últimas horas, discurso complaciente no que sigue instalado o presidente do PP, presidente do Goberno Mariano Rajoy.